O Goberno de Ribeira confirma a súa aposta polo novo polígono. Os empresarios locais reclaman que se axilicen os trámites para poder licitar o proxecto o antes posible. Un proxecto moi demandado en Ribeira é o novo polígono industrial. A Asociación de Empresarios Local está a impulsar este proxecto que precisa tamén de apoios da Xunta de Galicia e do Goberno Municipal. A patronal solicita ao Executivo Autonómico que se axilicen os traballos para poder licitar e darlle continuidade ao proxecto. A alcaldesa da localidade, María San Pedro, garantiu o apoio preciso para avanzar cara ao novo parque empresarial. Este goberno non está parado, este goberno está traballando en sacar proxectos adiante, proxectos neste caso ademais que son estratégicos, que non se fan de a noite para mañán. Creo que demostramos cando chegamos que fomos capaces de poñer en marcha pois esas fincas que estaban sin mercar, de ter reunións, en este caso, pois non só políticas, sino tamén técnicas, moitas e moi variadas coa Xunta de Galicia, con Xestur, para poñer as bases, os cimentos de que vai ser ese polígono industrial. Estamos co tema do proxecto, un proxecto que se redactou pois fai ao mellor uns 3 anos e que, polo tanto, hai que actualizar non só no que son prezos, sino tamén pois en algunhas cuestións técnicas. Co impulso dun estudo xeotécnico, entre outras cuestións, San Pedro afirmou que son aspectos que se están tratando e estudando para poder, como digo, facer canto antes esa licitación do proxecto de urbanización. O gallá puderan salir as cousas moitísimo antes, o gallá os trámites ambientais, os trámites técnicos para proxectos de semellante envergadura, pois tardasen 2 días, pero non é así. E ao final o que temos é o compromiso da Xunta de Galicia, así o trasladou o presidente Rueda, para que este polígono industrial de Ribeira vaya a ser pois unha realidade. A alcaldesa de Ribeira trasladou ao empresariado a garantía de que haberá dispoñibles metros de chan industrial para impulsar os seus negocios. Estamos traballando neso, que non lles vamos a fallar e que, dende logo, o noso compromiso foi sempre traballar para mellorar e para poñer en valor as nosas empresas e que crezca a Ribeira, crezcan os postos de traballo e que, polo tanto, esa é a liña na que estamos traballando e que estén seguros de que o estamos a facer todos os días. A Asociación de Empresarios Ribeirense reafirma a súa petición á Xunta para que as súas demandas sexan atendidas e a espera para que as obras comecen sexa cada vez menor.